Nada, pois imos facer un caldiño humilde para o noso caldo de gloria co bolo do pote, bueno, unha interpretación do noso bolo do pote. Partimos dos ingredientes moi sinxelos, o que imos a facer é cociñar os osos cun dadiño pequeno de unto, o repolo e as rabizas. O que nos interesa, a nosa idea, era facer un caldiño lixeiro, moi limpo, que nos sirva para beber nunha cunca, e ímolos a acompañar cunha masa rechea cas sobras do cocido. Este é un plato humilde e é un plato de aproveitamento. Co que nos sobra do cocido, imos enchendo estes boliños preñados, que van a semellar o bolo do pote do caldo de gloria. Vale, imos a poñer na nosa pota os osos. Aquí teño un cacho de espiñazo e un cacho do xarrete do lacón. Ímolos a poñer no noso pote, xa están blanqueados, fervinos un pouco antes de vir, e metémolos na pota. Este é o unto, está afumado e é o que lle dá ese toque rancio e sabor característico que creo que é o sabor universal que ten todo o cocido galego, non? Ese toque a unto rancio, a grasa rancia. E nada, vamos a botar un dadiño solo, porque é pouca cantidad, e o que nos interesa a nós é un caldo bastante lixeiro e limpo, que non teña moita carga de grasa. Vamos a botar unha pouquiña verdura da horta, neste caso son rabizas e repolo. Nada, o noso caldiño está no lume, vamos lle dar un lume lento para que non crea moita impureza cos osos e cas verduras, e o que vamos a facer é deixalo cociñar dunhas 2 horas hasta que o noso caldo este preparado para servir. O caldo de gloria inspirouse un pouco na noite de Burns, que é unha noite que se conmemora ao poeta por excelencia de Escocia, que é Burns. E, bueno, vai vos falar a miña compañeira Jane de como se celebra ese día, esa noite, e o que significa para eles. We celebrate our national poet, Robert Burns, in Scotland, and we have a Burns supper. We get together with our friends, our loved ones, and we eat the traditional food, and we sing songs and read his poems and have a wonderful night of friendship. Fijadevos, este é unha masa sinxela e aquí temos o resto do cocido, de sobras de cocido que imos aproveitando, esmagámolo, mechámolo todo e cociñámolo cunha salsiña que temos aquí, o resto do cocido. E aquí temos unha mestura de salsa de ostra, soia, sésamo, mirin e saque. Dalle un toque salino, dalle un toque doce, un toque grasiento tamén do sésamo, e esta carne que nos sobra do cocido, cociñámola con esta mestura para despois rellenar os nosos boliños do pote, que quedarían tal que así. Creo que xa temos o caldiño listo para o seguinte paso. Temos aquí as verduriñas, as rabizas e o repolo, e os cachiños de oso que xa os retirei, e o unto que xa está consumido. Entón, o que me interesa agora é guardar a auga do caldo para cociñar o noso bolo do pote. Entón, ímolo colar, pasamos para aquí. E agora imos a cociñar o bolo do pote. Pois basicamente, unha vez que temos formada a nosa masa co recheo da carne do cocido, o que imos facer é cociñar o bolo na aguiña do caldo.
Nada, estaría así pois de 3 a 5 minutiños, que lle chegue ben o calor adentro da carne. Este é un caldiño que temos que conseguimos da cocción a baixa temperatura dun plato de costilla que cociñamos durante 24 horas a baixa temperatura ao vapor. Quédanos este caldo que texturizamos e con isto aderezamos pois outras salsas, incluso platos con peixes e mariscos. Jane vai a emplatar o caldo de gloria e eu vou emplatar o bolo do pote. Vamos a ir emplatando o noso caldo de gloria, a nosa agüiña, e primeiro botámoslle un pouco do caldo de costilla que temos aquí e despois botámoslle a nosa agüiña do caldo de gloria para completar a cunca. More? Mais? Eso es. Fill it up if you want to. Okay. Nada, ahora o que collemos é con moito cuidado o noso bolo do pote e ímolo levar para o plato. E o único que quedaría sería emplatalo cun poquinho de sésamo. E ese sería o noso caldo de gloria, co bolo do pote. Bueno, ahora chega o mellor momento, que é probalo, non? Brindamos primeiro. Cheers, Jane. Slán Shiva.